O cancro de páncreas supón a cuarta causa de morte por cancro tanto en varóns como en mulleres. É un cancro que se diagnostica tarde en estadías evolucionadas, onde xa non é posible un tratamento curativo, é dicir, non é posible a extirpación do tumor. Polo tanto, todos os profesionais que nos dedicamos a tratar este tipo de enfermidade e estes doentes, sabemos que hai que fomentar a investigación e alcanzar con eso millores tratamientos e máis esperanza para combatir este mal pronóstico actual. Co cual, fai anos xurde en Alicante a iniciativa de Carrera de las Ciudades contra el Cáncer de Páncreas e pouco a pouco vais estendendo hacia outras cidades. En Vilamartín de Valdeorras, Ourense súmase a esta iniciativa e dende fai con este cuarto ano sumámonos a un proxecto que busca mediante unha iniciativa popular a participación en andaina, carreira ou incluso en bici, unhas rutas que o que buscan é que ca inscripción, co 100% da inscripción, se financien becas de investigación tanto clínicas como básicas para mellorar o pronóstico desta enfermidade. Este ano, na edición ourensá, decidimos que seguise sendo unha edición virtual, porque todavía o panorama da COVID-19 non nos permitiu facela presencial, e, ao igual que o ano pasado, consiste en inscribirse na páxina web carreracancerpancreas.es, elexir a carrera virtual 2021 e seleccionar que participamos por Vilamartín de Valdeorras, que aí vamos representados todos os ourensáns. Aí mismo sale un formulario no que vamos a cumplimentar os nosos datos persoais, podemos personalizar o noso dorsal, podemos dedicar o noso dorsal a unha persona ou a algo en concreto que a nos faga especial ilusión e podemos pedir a camiseta. Isto enviarásenos a casa e entre os días 19 e 21 poderemos descargar a app, facer o recorrido e unha vez fagamos os kilómetros que nos comprometemos a facer, saltará como obxectivo logrado e haberá un baremo de participantes que lograron o seu obxectivo. Cada ano foi un éxito maior co anterior. En todas as carreiras de toda España, nestes últimos 7 anos, xa son máis de 44.000 persoas as que se sumaron a este proxecto e aquí en concreto en Galicia, cada ano fomos superando aos 1.000 participantes. É un éxito, é unha esperanza para estes enfermos e este ano volvovos a pedir, como persona ou profesional dedicada a este tipo de enfermos, que nos botedes esa man, que sumedes o voso pequeno grauciño de area e decirvos que cada 10 euros de cada participación van destinados a financiar unhas becas para a investigación nesta enfermidade. Cada ano, cando finalizan as carreiras e as andainas de todos os puntos de España, incluído a nosa, a ourensán, a de Vilamartín de Valdeorras, xúntanse todos esos fondos que se colleitan e de eso sacamos 2 becas de investigación, unha para investigación clínica e outra para investigación básica no eido do cancro de páncreas. Un grupo de expertos a nivel nacional dirime que proxectos son os que van a obter esta beca e publícanse e podedes velos na web carreracancerdepancreas.es, non só os estudios becados, sino o número de proxectos que se presentan, que cada ano vai a máis, é dicir, cada ano máis investigadores son conscientes das nosas becas e queren optar a facerse con unha delas para desenrolar ou desenvolver o seu proxecto.